judía, primero que se nos ocurre en alternativa a Galega Esquerda para saber si este debate vai ter alguna utilidad ou non, é saber cal é a posición do Partido Popular de Galiza respecto da proposta do Estado de eliminar os consellos de contas autonómicos, porque se o goberno galego fai seguidismo destas propostas do seu propio partido político a nivel estatal, pois este debate non ten sentido ningún. Entonces, eu collería, me sentaría e aforraríame 3 minutos para nada, non? Se realmente o grupo que sustenta o goberno en Galicia pois ten intención de manter este consello que ten unha grande utilidade para controlar as contas das administracións públicas no noso país, pois evidentemente sí que tería certo sentido este debate, ¿no? Esa pregunta me gustaría que nos fose contestada polo Partido Popular para saber si nos meses sucesivos temos que facer un outro traballo neste sentido al respecto do que pode ser a mellora do que afixan as contas en Galicia a través do Consello de Contas. Dito isto, dame que aquí se presenta as propostas de resolución, o noso entender, a maior parte delas non obrigan absolutamente a nada, nin tan siquera se establecen recomendacións de plazo, si se fan, que le podemos chamar brindis do sol, decir, melloraremos ou seguiremos mellorando, ou utilización de frases deste estilo, pero en ningún momento se obriga, nin tan siquera obrigar, sino recomendar que se melloren en certos plazos, que se establezan unhas pautas a seguir. Por lo tanto, nos non entendemos que este dictamen pues, non aporta gran cousa, ¿no? A non nos gustaría que se hubiesen aceptado outro tipo de propostas que sí que marcaban unhos lineiros, marcaban unha serie de objetivos temporais para o que son as melloras da fiscalización das contas que foron rexeitadas polo Partido Popular. Entón, tal como está estas propostas, pois o noso grupo non as pode apoiar na súa totalidade. Consideramos algunha delas como a de mellorar o que son os gastos dos concellos, o que é financiación local, así que nos parece interesante, pero o resto consideramos que non aporta nada. Para nós o máis importante deste debate vai a ser, como dixen no principio, cal vai ser a posición do Partido Popular no Parlamento Galego a respecto da posible supresión do que o Consello de Contas de Galiza. Máis nada, moitas gracias.